O Partido Popular foi o único partido da oposición que apoiou o grupo de goberno no tocante a xestión das piscinas municipais. Os populares quedaron xe co grupo de INTA para arrematar a xestión de municipalizar este servizo. Pois a nosa postura para apoiar o grupo do, do goberno no tema das piscinas pois fundamenta sobre todo na responsabilidade política en que queremos que os nosos veciños da maneira máis adecuada posible podan disfrutar das instalacións municipais das piscinas é simplemente eso. E habría que apoyar eso, esa moción ou esa parte das piscinas na cal queremos que sea municipal, teríamos que apoyar por maioría absoluta, non chegaría a maioría simple. E se si non se apoyaran neste momento, as piscinas eh, posiblemente tuveran que votar cerradas pois varios meses ou trimestres. Non? E nós desde o Partido Popular non estamos dispuestos a que os nosos veciños por malas decisións políticas ou por culpa dos políticos pois que teñamos as piscinas municipales cerradas e que os veciños de Chantada pois non podan disfrutar pois das instalacións municipais neste momento. En canto á suba da cota dun 10%, os populares aseguran que inda que ningunha suba é boa, esta non é exagerada e é necesaria. Vais elevar levar a cabo unha suba dun 10%, é unha suba eh, que axustando e limando porque previsiblemente habría que facer a do 20, pero ajustando e limando, pois vamos a facer do 10%, e creemos pois, eso, que é unha suba que en ningún momento unha suba é boa, pero consideramos que é o menor dos males para que estas piscinas municipais sigan abertas e temos que pensar que somos ou son 550 socios con máis de 1.500 personas que están facendo uso delas, tanto do municipio de Chantada como dos municipios, dos municipios aledaños, refiero a Mataguada, Carballedo, O Sabiñao, incluso de Rodeiro, e entón pois, eh, nos parecería pois, moi mal como ciudadanos pois, ter que pechar as piscinas municipais. O voceiro popular enviou unha mensaxe de felicitación de Nadal xa que estou aproveitando aquí que os de Tele20 me permiten estar diante das súas cámaras e poder transmitir aos veciños de Chantada as nosas formas de pensar, pois simplemente desde o Partido Popular e desde a miña persona en concreto eh, desexarvos felices festas e pedir disculpas por cantas malas decisións, digamos, podamos tomar. Sempre que tomamos decisión, sempre estamos pensando no mellor dos ciudadanos, no mellor dos veciños e no mellor das nosas familias que, en definitiva, pues, residen aquí no Pueblo.